Pasado 17 de abril, día da conmemoración das persoas presas palestinas, 1.500 persoas palestinas prisioneiras iniciaron unha folga de fame exixindo 1. A fin do isolamento e detencións administrativas en cargos en Suizo. 2. A mellora da atención sanitaria. 3. Restablecemento das visitas familiares regulares. 4. Permisión de entrada de libros e xornais. Israel, a potencia invasora, violou as leis internacionais de varias maneiras durante case 70 anos, mas continua a gozar de impunidade polas súas accións. Difícilmente hai unha familia palestina que non tivera que vivir o sufrimento que provoca o encarceramento de un ou varios dos seus membros. Hai parlamentares, activistas, xornalistas, defensores dos dereitos humanos, académicos, figuras políticas, militantes, transeúntes e un longo etcétera. E todo con un único objetivo, sepultar as aspiracións legítimas de toda unha nación. Israel establece un réxime legal dual, un apartheid judicial que otorga impunidade virtual ás persoas israelís que cometen crimes contra persoas palestinas, en canto que criminaliza a resistencia palestina. Na Galiza, unímonos a esta mostra pacífica de solidaridade pola liberdade e dignidade das persoas presas palestinas. O povo palestino non se rende á solidaridade internacional tampouco. Viva Palestina libre! Viva! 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 Auge e salva os presos palestinos! Dirixímonos a vostede para trasladar en nome do movemento BDS Galiza, boicote, máis desinvestimentos, máis sancións, a nosa preocupación pola folga de fame indefinida que están realizando dende o pasado 17 de abril nas cadeas de Israel 1.600 persoas, dun total de 7.200 persoas palestinas presas. Esta folga é a resposta ao sistema de apartheid e ás condicións inhumanas e indignas que sofren as persoas palestinas nas cadeas de Israel, o trato inhumano e degradante por parte dese goberno, aplicando condicións pésimas e degradantes que atentan aos dereitos humanos universais, incluídas torturas e punicións colectivas e internamento en celas de isolamento e detencións administrativas. Tamén falla de asistencia médica básica e prohibición de visitas de familiares e escasa ou nula comunicación con seus letrados. Tamén chantaxes sistemáticas a menores e persoas con doenzas. Esta gravísima situación está sendo denunciada a nivel internacional por distintos gobernos, organizacións de dereitos humanos do mundo e tamén do propio Israel. Solicitamos que o goberno galego traslade a solidaridade da sociedade galega coas persoas presas en folga de fame a través do goberno de Palestina. Solicitamos que o goberno galego se dirixa ao goberno de Israel para denunciar a grave vulneración de dereitos humanos en relación cos dereitos das persoas presas e coa situación de apartheid que sofre o povo palestino. Viva Palestina libre! Viva! Viva! As presas e presos palestinos! Viva! احنا هان في وقفة تضامنية مع الأسرى الفلسطينيين في سجون الاحتلال بنوجه دعمنا التام والتضامن مع الأسرى الفلسطينيين والقضية الفلسطينية مع مجموعة بي دي اس غاليثيا وتحيا فلسطين تحيا فلسطين